Probablemente o que provoca ou fai que aquí tamén se fala sexa unha iniciativa que vai máis alá dos límites do instituto, do Rafael Dieste, sexa en grande medida a gran acollida que tivo por parte do alumnado deste propio centro. Quero dicir, a potencia creativa e de ilusión que ten o alumnado do noso centro foi o que nos fixo tamén a nós darnos conta de algunha maneira de que a propia iniciativa podía ter unha forza superior a dun proxecto escolar, digamos, ao uso, por dicilo así. Entón, esa forza que nos transmiten os estudiantes é o que nos leva eu creo, a pensar que podemos ir máis alá e que podemos facer algo que teña unha vocación nacional e que permita articular bueno, un movemento ou que permita articular unha serie de proxectos que trascendan dende logo os límites do instituto. A min sorprendeume no comezo de todo, o comezo de todo foi hai 2 cursos nunhas aulas de cuarto de ESO nas que Alberto daba clase de galego e fixo, digamos, o proxecto embrionario de Aquí tamén se fala, que consistía en que ese alumnado de cuarto tiña que colocar pois 3 cartaces cada un, que co lema Aquí tamén se fala galego en locais, en negocios da contorna, facer de normalizadores da lingua, sacar unha foto para despois publicar en redes, en fin, facer todo ese traballo de levar a normalización lingüística á súa contorna, aos negocios locais do seu barrio, das rúas nas que eles se moven. Entón, a min nese momento a sorprendeume o ben que funcionou. Sorprendeume que o alumnado colocase, o sea, a previsión de Alberto eran 300 cartaces, a min cando mo dixo, bueno, parecíanme moitos. Pero dixen, bueno, moi ben, pois pode ser, non? Son todos os cuartos da ESO, eran 4 grupos. Pero claro, os rapaces puxeron máis de 500. Entón aí a min sorprendeume que funcionara tan ben. Eu dábame conta de que o lema era moi bo, o de aquí tamén se fala galego, vamos, eu apreciei a idoneidade do lema e o bo que era, pero sorprendeume que funcionase así de ben. Claro, despois tamén traballei moito máis tanto con Alberto como con Mónica e entendín moitas cousas de por que funcionou ben a iniciativa, pero sobre todo, volvendo un pouco ao que comentaba antes, claro, do que me din conta é de que a forza do alumnado pois moitas veces vai moito máis alá das previsións do profesorado, creo eu. Hai unha componente especial tamén que se deran unhas circunstancias humanas, non? De profesorado. Por exemplo, eu non confeso que a nivel docente, non noutras áreas da miña vida, pero si a nivel docente tiña traballado dunha forma máis individual. E aquí houbo, bueno, primeiro uns compañeiros facilitadores, non? E despois unha comunión, unha amizade que xurdiu entre nós como docentes que permitiu tamén que quixésemos meter moitas horas en todo isto. E despois, nós temos a concepción de que o alumnado é ser social e forma parte da súa contorna e está influído pola súa contorna. Entón, eles propios viron a incidencia, é dicir, recibiron por un traballo de dinamización casi un premio social, refírome, nos seus barrios, non? Nos temos aquí unhas características moi especiais, é probablemente un dos centros de Galiza con maior porcentaxe de alumnado de orixe inmigrante, e eses rapaces recolleron xa por fin a identidade que tamén os conforma, que xa fan cultura aquí, cultura de nós, non? E forman parte da nosa realidade e teñen capacidade para incidir na súa transformación. Entón, eu creo que esa coligación de forzas, digamos, dunha parte un equipo que permite, de outra parte, a da amizade e da outra, un alumnado disposto a traballar e a transformar, foi o que facilitou non que se estendese a ilusión pois a 200 centros de ensino ou a iniciativas pois deportivas, etcétera, como as institucións que se foron sumando. É verdade que o alumnado sorprende cando o ves traballar, pero o certo é que, cando estás con eles nas aulas e ves como son, sempre tes a expectativa de que podemos ir moi, moi lonxe, porque este alumnado, ten algo como
moi especial, é un alumnado que ten unhas características sociais que che ensinan moito máis a ti do que eu creo que lle vou ensinar nunca a calquera deles. Entón, cando xa eles che transmiten tanto, as sorpresas quédanse como máis escondidas, porque dis ti: "Joa, é que este alumnado é maravilloso". Entón, sí que sorprende ver todo o que chegas, e sorprende ver todo o que se consigue, pero o certo é que cando o coñeces dis ti: "Ah, é que eran eles". Claro, todo ten sentido. A idea do festival xurde en realidade como unha especie de soño que pouco realizable. Nun principio parecíanos unha idea que nós íbamos dicindo por aí, plantexando por aí a quen a quería escoitar, pero con non demasiado convencemento de que fósemos a convencer a alguén, non? A idea xurde porque o proxecto de Aquí tamén se fala, que nace con esa campaña dos cartaces neses grupos de cuarto da ESO, o ano seguinte dá un salto, convértese nun proxecto moito máis amplio, que envolve toda unha parte vinculada ás gravacións de artistas fundamentalmente de músicos que utilizan o galego nas súas músicas, de gravalos, tocando en directo, porque, bueno, porque nos gustaba a todos a música, era un eido no que nos gustaba entrar, e o audiovisual e tal. Entón, como entramos un pouco como abrimos esa vía de traballo, na que o alumnado se forma en obradoiros de grabación audiovisual e de produción audiovisual con profesionais do sector, como Tomás Ajeitos, de Estudios Aponte, ou Alberto Castaño, da Xencia G. Este ano están tendo obradoiros de produción musical con Nuno Pico, de Grande Amore. Entón, o alumnado fórmase para poder crear esos produtos audiovisuais, e o festival era un pouco unha especie de festa de final, de poñer o ramo a toda esa actividade vinculada ao audiovisual, á música, e unha especie de soño. O que pasa que, bueno, supoño que o empuxe que tivemos nas accións que realizamos durante o curso pasado, animados, como decíamos, polo noso alumnado que respondeu magnificamente, coma sempre, pois supoño que fixo que aquelas portas ás que chamamos para que nos axudasen a levar adiante o festival, pois viron que sí, que efectivamente tiña sentido aquí neste barrio da Coruña facer un festival monolingüe en galego organizado por un instituto público no que participasen pois algunhas das bandas pois máis importantes agora mesmo da escena musical galega. Bueno, nós tiñamos un pouco esa concepción, conectado co que decía Arcadio do festival, de crear espazos de prestixio para a mocidade. Digamos que somos coñecedores dunha serie de, digamos, políticas sobre lingua que creemos que non deron os resultados esperados por quen as programou, entón nós vimos a necesidade e consideramos que sigue existindo de crearlle á mocidade espazos onde teñan, digamos, presenza a lingua galega. O festival é unha desas vías, o contacto co mundo deportivo é outra. E unha claro, e unha fundamental para nós era conseguir que referentes culturais para eles, a veces non só para eles, a veces tamén para os seus pais, para a sociedade galega no conxunto, que conseguiran ilusionar, que se aderisen, non? Nós temos unha conciencia moi plena de que a difusión da lingua galega é unha empresa a que hai moita xente que quere sumar forza. Penso, decía antes, as familias do noso alumnado, o noso propio alumnado, esa xente estranxeira que hoxe non o é, que chegou até nós para contribuir, para enriquecer a nosa lingua, pois precisan, dicía, de nada, para nós decía que é importante facer chegar ao alumnado a unha ilusión, a unha forza, a un motor. O do festival era un deses puntos importantes, nos chamamos de crear espazos de prestixio para a mocidade e para a lingua galega. Outro dos espazos é ese contacto, por exemplo, cos clubes deportivos, porque sabemos pois a forza social que hai detrás e a masa que moven, e outro deles, indudablemente, era poder contribuir a que referentes culturais, decía antes, non só para os rapaces, sino para as súas familias tamén, ou para o conxunto da sociedade galega, se sumasen, non, a esta idea de que o galego é unha lingua viva e o galego é a nosa lingua, e considerábamos, como así foi, que íamos ter facilidades no contacto con eses referentes que citabas, quer Viggo Mortensen, quer Tan Xogueiras, quer Nacho Vegas, quer tantos outros, non? E así foi, quero decir, vimos que a posibilidade de idear a campaña tiña unha materialización que se ia cumprindo. Exixiu dunha forza de traballo, unha forza que estábamos dispostos a asumir,
funcionou. O certo é que unha vez o alumnado foi capaz de demostrar a súa capacidade de cambio e a súa forza para cambiar e para enseñarlle un pouco a xente, foi moi fácil contactar pois, con eses referentes que comentaba Alberto, porque o certo é que tanto o alumnado como o profesorado, como eses referentes dos que falaches, pois Tanxugueiras, Amancio Prada, Grande Amore, compartimos algo, que é que temos amor pola lingua e queremos bueno, pois eso que mencionaba Alberto tamén, de pois que as políticas non están funcionando ou polo menos non están dando o resultado que se esperaba, pois que agora se vexa que hai unha mocidade que ten ganas de cambio e que, por suposto, os referentes están aí para sumarse, para conseguir eses obxectivos. Te falaba onte, creo que foi con Alberto, que había que facer un estudio real do centro para poder empezarvos a dar a xente que nos preguntáis porcentaxes reais porque van a ser moi significativas. Pero vai impresionar, de verdade, porque eu lembro xa o ano pasado, porque hai que entender a realidade sociocultural deste centro, que é que o 66% do alumnado, empezo con números, será que é a miña rama, pero é migrante, ven de fora, de orixe migrante, ven de fora do país. Entón, esa é a nosa fortuna. Nós o que fixemos, o único que fixemos foi darlle ao alumnado as ferramentas para que poidan entrar e desfrutar dunha cultura que tamén é deles. Entón, a partir de aí, con toda a campaña, recordo, así por poñerche exemplos, aparte de que o noso alumnado só se dirixe a nós en galego, cando traballamos, eles quedan traballando e formándose aquí, só se dirixen á xente en galego, falan entre eles en galego. Por poñerche así un par de anécdotas que creo que poden ser curiosas, no festival o ano pasado, había, bueno, a xente agora no centro peléxase por entrar, aquí tamén se fala, pelexas entre aspas, pero sí que é verdade que para eles é moi atractivo entrar aquí. E para nós que entrar en aquí tamén se fala non é cuestión académica, non é, bueno, pois é un pouco que nos demostren outro tipo de habilidades ou de actitudes. Entón, no festival, recordo unha nena que quería entrar, eh, estaba vendo o festival e veu xunto de min falándome todo o tempo en galego e díxome: "Profe, podo pedirlle unha asignatura a Grande Amore?" Eu: sí, por suposto, pasa, tal. Pediulla e díxome: "Profe, non vou falar castelán nunca máis." E agora, aquí no centro, bueno, de feito, esa alumna e outras tantas crearon un grupo no que se propuxeron, entre elas, só falar en galego. Entón, así están e siguen dende o inicio do curso facendo pois o que consideran bueno, que teñen que facer, que é falar no seu idioma. O impacto dunha actividade como esta, que é unha actividade que está radicada no equipo de dinamización da lingua galega do centro, pero que é unha actividade xa, eu creo que de centro, de alguna maneira, porque envolve cada vez a máis comunidade educativa, profesorado, alumnado, pás, en fin, o tipo que traballa na cafetería, Javi, que tamén colabora con nós, en fin, todo o mundo está colaborando con isto e o impacto en animar e que haxa cada vez máis alumnado que fale en galego no seu día a día, no instituto e fora, é moi claro. Nos cando comezamos con isto, pois efectivamente había un alumno que estaba naquel momento en cuarto da ESO, ou non, que en aquel momento estaba en terceiro da ESO, que agora está en primeiro de bacharelato e que é galego falante, que fala en galego as 24 horas do día, vaya, e agora a realidade que hai xa non son 2 ou 3, senón que estamos falando de probablemente un grupo de 20 e pico estudiantes que se non falan en galego todo o rato, dende logo falan en galego a maior parte do tempo no instituto, polo menos. Probablemente eu vivo no barrio, cruzome moito con eles, comparto espacios non escolares con eles, sempre estou moi atento e sí que escoito aos rapaces fora do centro, ás veces falando en galego entre eles. Sí que é verdade que había outros alumnos, que hai moitos alumnos no instituto, había os e hainos, que son galegofalantes nas súas casas,
porque falan en galego nas súas casas, coas súas familias, pero que cando chegan ao centro cambian, falan en castelán, e desos casos hai moitos e témolos localizados tamén, e moitos deles están dentro do equipo do Aquí tamén se fala, pero claro, rapaces que tomen a decisión, porque hai que tomar esa decisión, dada a situación sociolingüística que hai no país e política que hai no país, hai que tomar esa decisión de facelo, pois solamente había un, e agora hai moitos máis. Eso, é que os vémolos todos os días. Outro día baixaba polos corredores polas escaleiras e vía 3 alumnas de primeiro de bacharelato falando en galego entre elas, 3 alumnas as que lle din clase eu hai 2 anos non falaban en galego entre elas. Nin sequera moitas veces conmigo que eu dou as clases en galego. E agora iban baixando falando as súas cousas, iban falando en galego, son 3 rapazas que entraron este curso na iniciativa. Entón, o impacto é real. Habría que, por suposto, medilo mellor con un estudio sociolingüístico ou así, pero a observación danos esa realidade. E temos unha cousa que a nos ilusiona, que que o alumnado vaise facendo cada vez máis consciente desa capacidade de transformación e das posibilidades tamén que lles permite. No fondo, Arcadio entra na sala, pode sair dal alumno pois para falar coa prensa ou para o que for, non? E a cousa que a nos ilusiona é que vemos que consiguen levar o galego cara as familias, é dicir, reverten o proceso tradicional de pais a fillos, pois polo contexto que nos toca vivir, porque nesta realidade pois tamén os pais de algún dos nosos alumnos, mesmo os galegos e tal, pois xa tiñan como primeira lingua o castelán. E nós esa transformación vivímolas con nomes e apelidos, con familias que se van sumando, ou mesmo con alumnado que chega en primeiro da ESO, da primaria, e que ainda casi nos damos nos cursos a partir de terceiro da ESO, non? Bueno, ti estás dando en segundo este ano. Estamos dando a veces iso, lle damos a algún alumno de primeiro, non? E veñen as familias a pedir se podemos animar ao rapaz a participar desta iniciativa. Entón, sí que nos ilusiona que o alumnado non só vexa a oportunidade de transformación que hai detrás de todo isto e de oportunidades que pode brindar tamén a lingua galega para eles, sino que teñan capacidade de ilusionar e de leválo cara ás familias e de estendelo e, polo tanto, de ter transformación sobre os propios barrios e a propia contorna. Nos somos conscientes de que as accións individuais non van transformar a realidade, que se necesitan de políticas activas, de defensa da lingua galega e de máis axentes envolvidos que o profesorado. Non falo só de nós, falo do profesorado que se sumou a esta iniciativa, tampouco non só no noso centro, non, senón en todos esos. Non chega con todo iso, necesítase unha transformación real. E esa transformación real, nós o que podemos, digamos, achegar é contribuir na nosa medida a crear iniciativas. Non só as que xa se coñecen, que é darlles continuidade, non só é iniciar o festival, senón, ok, xa o fixemos, pero agora hai que continuar con ese traballo. Ou ter man, digamos, ou ter un pé dentro das institucións deportivas, senón intentar facer que sigan asumindo eses compromisos, como crear novos proxectos. Nos este ano estamos traballando nun que aínda non anunciamos e que está prácticamente para saír e que creemos que vai ilusionar a sociedade galega no seu conxunto, polo que ten digamos, de dimensión social, e ao mesmo tempo seguimos creando novas vías e facendo que por exemplo, estamos traballando na realización dunha curtametraxe na que o alumnado se ocupa de todas as funcións. Cando digo curtametraxe refírome a maquillaxe, a iluminación, a escenografía, a vestiario, etc. Tamén nos intentando conseguir pois orzamento de onde non existe, pero dicía que tamén estamos facendo que aquí tamén se fale, polo menos dentro do centro, este é un centro moi activo, con moitos proxectos en desenvolvemento, que colabore con todos eles. Entón, xa garantimos nun profesorado totalmente afín, por suposto, que os proxectos sexan en galego e que teñan pois esa elaboración audiovisual na que se cadra nos estamos especializando e intentar sacalos apoiándoos desde a iniciativa, non? É dicir, dentro do noso centro de ensino, aquí tamén se fala, como decía antes Arcadio, sin selo xa casi é un proxecto de centro. Aquí neste centro, no IE Rafael Dieste, especialmente estas dúas personalidades, non fan proxectos educativos, non fan, traballo de clase, eso nunca se pensa, porque sempre miran máis alá. Eu vou empezar isto, pero non sei onde vai acabar. Voulle dicir aos chavales que colguen uns carteles e que vamos a facer unha pero non vou pensar que vai pasar despois porque están sempre abertos. Entón a campaña de Aquí tamén se fala nace
e sempre vai ir medrando, e decir simplemente que estén atentos ás redes sociais porque hai moito por vir, hai moitas sorpresas, eu creo que vai haber algunha que, bueno, que vai Como cambiar din o os panorama. influencers, se vienen cositas. Se vienen cositas. Sí. Eu creo que había algo que sinalaba Alberto antes, no que creo que ten moita razón, que as accións individuais non transforman a sociedade. Eso é imposible, é un engano, en realidade. Moitas veces cárgase unha responsabilidade nas persoas concretas que nin poden asumir, nin teñen que asumir, nin ademais ten ningún sentido que asuman porque non se pode transformar o colectivo con accións individuais. As transformacións teñen que vir da colectividade. Nós o que demostramos aquí é que é posible formar un colectivo con capacidade de transformación dentro do mundo que é o mundo do noso instituto e dentro de que é un pouco o ecosistema escolar do país, e que somos capaces de ter unha incidencia a través dunha acción colectiva organizada. Eso é digamos, unha primeira reflexión a ter en conta por calquera que queira facer unha política lingüística efectiva, efectiva no sentido de que mellore e que promocione o uso da lingua galega, claro. Eso creo que é unha primeira reflexión a ter en conta, que hai que formar colectivos transformadores cara ao obxectivo de que a lingua galega teña máis presencia, mellor saúde, e que a mocidade a asuma como que é a súa lingua e que forma parte da súa identidade e como un tesouro que ten para poder facer múltiples cousas na súa vida, desde expresarse a crear música ou o que sexa. Entón, eu creo que hai, bueno, eso, sinalo dúas grandes, creo que dous grandes temas. Por un lado, formación de colectivos transformadores e, por outro lado, cales son os obxectivos. É dicir, a eficiencia das políticas lingüísticas dependen de cales son os obxectivos que se persiguen. Se o obxectivo que se persigue é promocionar a lingua galega, pois está claro que a mellor hai que facer outras cousas. Se o obxectivo que se persigue non é promocionar a lingua galega, senón que outro, está claro que para que unha acción sexa efectiva, estratéxica, efectiva, ten que ter un obxectivo claro, ten que ser unha acción encamiñada a conseguir un obxectivo. Eu vivo a aplicación de unha política lingüística no ensino. No ensino a política lingüística que existe é que ao final temos un 33% das materias que se dan en galego e dese 33% das materias que se dan en galego, en moitos casos, a efectividade de que se den en galego e a realidade de que se den en galego non está garantida. É dicir, non se dan en moitos casos en galego, xa non solamente por parte do profesorado, senón que en moitos casos non se promociona que nesas aulas que se teñen que dar en galego, que xa é moi pouco, que sería o 33%, que realmente se den en galego. Vivindo dende esa realidade na que non se promociona o galego, que vive nunha situación na que está minorizada por outra lingua con moitísima máis presencia en todas as esferas de poder, en todas as esferas económicas, políticas, mediáticas, culturais. O galego está nunha situación totalmente minorizada con respecto a esa outra lingua. Se plantexamos un sistema educativo no que o galego, en principio de partida, ten a mesma proporción porcentual de horas que esa outra lingua que está presente masivamente en todos os outros eidos da vida social, da vida económica, cultural e política, xa a estratexia non ten moito sentido. E se encima despois tampouco se pon o celo en que esa mínima política lingüística se cumpla, pois xa a verdade é que é moi complicado. Que ocurre? Que ao final a promoción do galego e que o galego teña boa saúde depende de 4 profesores que montan unha actividade extracurricular. Isto é unha actividade de uns profesores nun instituto que está moi ben, que ten moita incidencia, que a nós nos encanta, que ao noso alumnado lle encanta, pero
En Galicia hai moitísimos colexios e institutos que dependen dunha lexislación que quizáis os seus obxectivos non son os que deberían. Igual os seus obxectivos son outros. Nos podemos ter ademais a experiencia como alumnos, non somos alumnos que cursaron a ESO, que coñecen o modelo anterior e coñecen como docentes agora o modelo e temos capacidade, entón, tamén xa pola trayectoria vital, para analizarmos 40 anos de políticas para a lingua, iba a poñer o adxetivo activos, creo que non se pode, que o que demostran é unha serie de números moi transparentes que indican que cada vez se fala menos galego. Arcadio apuntou a unha cousa que me parece fundamental, que é nunha situación no que hai unha lingua A, unha lingua de prestixio, que ten o mismo reparto horario que unha lingua que vive a minorización, é dicir, que o noso alumnado pensemos, da igual, iba a centralizar nos que veñen de fora ou nos que están aquí, da igual, no alumnado galego que queira acceder a ver un filme ou consumir unha serie ou entrar nunha rede social ou participar dunha plataforma de visionado de filmes ou de series, etc., non hai acceso para eles a contidos de prestixio, volvo a poñer prestixio para eles, non prestixio para min, o que eles consuman, pois non hai espazo para iso. Entón, xa digo, non quero parafrasear Arcadio, creo que dixo maravillosamente, simplemente, efectivamente, non vai depender dunha acción individual, ni moito menos dun proxecto escolar. Necesitas unha política transformadora que queira mudar a realidade lingüística deste país.